A veciñanza de Aguiño reclama novamente as portas do centro de saúde ter a totalidade das prazas de médicos cubertas. Hai unha baixa dende outubro e no verán, durante as vacacións, houbo días sen servizo ou non cubrir as vacantes. Veciños e veciñas de Aguiño saíron un venres máis á rúa para denunciar a situación na que se atopa o centro de saúde. Actualmente só hai unha doutora atendendo aos pacientes, xa que outra titular da praza está de baixa dende outubro. Antes do verán foron cubrindo a praza con diferentes facultativos e en determinados horarios, algo que se detivo coa chegada do verán. Unha vez que empezou a temporada de verán, finais de xuño, o que deixaron de vir, no? De feito, os 15 días que estuvo de vacacións, a médica que está traballando, hubo días que non hubo médica, ou algúns días que só había unha persona 3 horas. A situación se está facendo un pouco insostible, porque o que está pasando é que a médica, cando se incorporou das vacacións, estaba vendo máis de 70 pacientes ao día, o que supón eso de carga de estrés e de dificultad para facer ben o seu traballo. Desde a semana pasada empezaron a intentar cubrir parcialmente. De feito, a titular fixo unha tarde a maiores en Aguiño, e esta semana, aparte desa tarde, van a vir 4 horas o xoves e o venres. Apunta que son pequenos parches que non tapan as carencias que hai no centro de saúde de Aguiño. Levando aos pacientes e aos profesionais ao límite. Cando ven que a persoa que está asumindo ese traballo empeza a estar sobresaturada, pois é no único momento que fan algo, porque o que non sei, todo o mundo pode entender que unha médica non pode estar vendo unha media de 70 pacientes nunha mañán de forma continua, despois de vir dun ano con un sobretraballo porque lle falta unha compañeira, non? Vale, non é a situación ideal porque ni siquiera cubren, aínda que sea parcialmente, cando digo parcialmente, pois 4 horas ao día todos os días, pero esta semana, entre que ela mesma vai facer unha tarde e outra persona vai vir 2 mañáns, 4 horas, pois parcialmente esta semana está coberta, pero a semana pasada non hubo ningún día extra. En tampouco saben o que pasará a vindeira semana. Ademais, sostén que así estás a forzar a situación. Despois nos preguntamos por que a xente no concurso de traslados fuse daqui. Pois está claro, se maltratamos, isto é un maltrato non só para os pacientes, sino para os profesionais. Esta situación está a prolongar no tempo. Aguiño loitou e reclamou que se cubrirán o 100% das plazas de facultativos e unha vez que se conseguiu, frearon as concentracións, pero tiveron que retomalas ao non dar resposta á baixa de longa duración dunha das profesionais dende outubro. Deixar totalmente desamparados o servicio con unha médica, e cando foi as vacacións hubo días que non hubo médica e hubo días que a persona era a médica de Corrubedo, que estaba a mitad da mañá en Corrubedo, a mitad da mañá aquí. Se son 7 horas e vir de Corrubedo aquí non te dá ni para 3 horas e media en cada sitio, porque desplazarse que desplazarse, non? E agora, despois da incorporación das vacacións da doutora que está traballando, da médica que está traballando, pasaron de todo, simplemente estaba ela. De feito, o que pasa para os pacientes é que se eres da doutora que está traballando, tes retraso nas citas, pero podes pedir cita. Se eres, como no meu caso, a túa médica ou a médica que la baixa desde outubro, na maioría dos días queres pedir cita e tes que vir aquí. Xa que é imposible facelo de forma online. Esta situación provoca malestar nos pacientes e tamén listas de espera incrementada pola chegada de turistas e visitantes, o que fai tamén aumentar a poboación. Entre 10 e 15 días, estamos a día 20, si eres da persona que está traballando, e se non eres da persona que está traballando, pois xa directamente tens que vir aquí para que te metan, porque online é imposible pedila, porque sale, non... É verdad que como con estas 3 socos que abriron esta semana, algunha xente están adiantando, claro. Pero o problema é que é como a golpes, non? Que vai pasar a semana que ven? Van a tamén a cubrir 3 días, 4, 5, 1, 0, non o sabemos. E sostén que non teñen información directa da Consellería de Sanidade. Non se comunican con nós. Anduveron non a de Sanidade, pero non o Conselleiro de Sanidade, pero en Aguiño, entre a festa do Percebe e a festa da Navalla, anduveron outras conselleiras por aquí. Eu sei que o recado lle mandaron, agora a ver se o escoitan. A veciñanza de Aguiño seguirá saindo á rúa e concentrándose para reclamar que se cubran as prazas de médicos que hai no centro de saúde.